Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a Faradoiro. Había mucha expectación hoy por conocer en Quisa Preelectoral DOCIS, el do Centro de Investigaciones Sociológicas, con datos referentes a nuestra ciudad de A. Santiago. Y e lo que nos di es en es que OPP ganaría a elecciones del 24 de mayo, pero perdería a mayoría absoluta. Los populares obterían segundos en Quisa DOCIS entre 9 y 10 concelleiros, fronteos 13 que tenían en este momento. O PSOE acabaría entre 6 y 7, agora ten 9. Compostela Berta sería tercera fuerza con 5 concelleiros. Venegal. obtería dous fronte os tres eh, que ten eh, agora mesmo e entraría tamén na Corporación Ciudadanos con dous representantes. Bueno, esa macro enquisa dinos tamén que o PP gañaría as eleccións Xerais se se celebraran neste momento, seguido do PSOE, como a diferencia de prácticamente un punto e adiantando a Podemos que perde máis de sete puntos segundo o CIS. Hai moitos datos chamativos nesta macro enquisa que logo comentaremos na tertulia a falta de tres horas para que comece a campaña electoral en Galicia Feijó estará hoxe en Vigo, Besteiro estará en Santiago e Vence estará na Coruña, Yolanda Díaz abrirá a campaña en Ferrol e o primeiro acto de Beira será este sábado con Martiño Noriega aquí en Compostela. Bueno, pues un día máis seguimos pendentes destas eleccións, as máis reñidas as máis disputadas en moito tempo moi abertas, con moitas incertezas, e que os líderes dos partidos de ámbito estatal están a tomar como se fora pois, a primeira volta dunha selección xerais Para falar de todo isto, de os temas que vayan xurdindo, os están connosco na mesa do faladoiro Marta Álvarez Catedrática da Historia, que tal Marta? Benvida, moitas gracias. Xaime Barreiro, profesor da USC, que tal Xaime? Benvido, benvido Boas e acompáñanos tamén Víctor Casas, politólogo, que é secretario xeral de Podemos Compostela, hola Víctor. Tal, Benvido boas tamén. Bueno, pois pues empezamos, xa sabemos, xa sabedes como sempre polo máis próximo, os datos da enquisa do do CIS referentes á nosa cidade, o PP imporíase nas eleccións do día 24, pero perdería entre 3 e 4 concelleiros respecto dos que ten neste momento. Podemos ver na pantalla os resultados eh desa enquisa, eh PP entre 9 e 10 concelleiros, PSOE entre 6 e 7, Compostela Aberta 5, o BNG 2 e Ciudadanos 2, non? É o que nos di o Centro de Investigación Sociolóxica Eu, se vos parece quero empezar cunha primeira valoración moi breve nun, nun minuto ou menos, logo xa entramos polo miúdo nas cuestións que queirades, eh, que queirades suliñar, eh, se vos parece empezo polo politólogo, porque seguro que ten o tema das enquisas moi controlado e seguro que este especialmente eh, estivo mirando pero con lupa. A ver, Víctor Casas como ve esta, esta macro enquisa, eh, do CIS eh, no que se refira a Santiago? Bueno, referente a Compostela eh, Vese unha tendencia clara, que é dicir que é moi complexo que o PP poida revalidar a súa maioría, despois, cousa tampouco que pode estrenar a ninguén despois desta última legislatura, pero na asignación de, de estimación de voto varía, hai unha variación moi grande con respecto a, a intención directa de voto, porque a intención directa de voto, de voto eh, daría un panorama bastante distinto. O panorama eh, que o propio Cio recolle é que o PP teria o 17,4%, o PSOE un 8,4, Compostela Aberta tería 13,6, é dicir, sería segunda forza de maneira bastante holgada, eh, Ciudadanos tería 4,8 e o BNG un 4,4. Así que te crees que hai moita cociña e mal feita. Dame a que sí. <laughs> bueno, pois pues empezamos por aí. A ver, Marta e Xaime, non sei se vos sorprende... O que apunta esa macroquisa do eh, Marta, a ti que lembrarás en quizás do CIS sí. preelectoráis siempre eh, negativas por Partido Popular, en Compostela, ¿no? Exactamente, es decir, es que normalmente las encuestas hacia nosotros eh, siempre nos daban eh, uno dos, por lo menos menos. Uh -huh. Es decir, nos daban siempre nueve, diez, eh, y en esa, en esa horquilla nos movíamos. Por tanto, bueno, para mí es una satisfacción saber que el PP sigue ahí de primero como sigue siempre, es decir, que no hay ninguna novedad y que bueno, esa horquilla yo creo que, hombre, eh, trabajando e intentando que una gran mayoría de personas que todavía no han decidido el voto se pueda llegar a los, a los 13. Xaime, ti que primeira aproximación faz? Eh, okay. Arquea la cella, non sei se polo que dixo Marta, polo que dixo Víctor, polo que dixeron ambos os dous, Oh okay. que? No, non fago ninguna, ninguna, non quero estar cerca do cosa. Eu, coas enquisas, fago unha cosa para científica, que, que eu mantén, nas anotando todas, e si fago a media aritmética, só a media aritmética. E, e, e esta, hai un, hai un punto que me rompe a, que me rompa a ¿no? Eh, Supoño que ahora estarán moi ocupados, no si facer en facer enquisas que mm, probaban algún tipo de lectura cadrando con un, un discurso previo. Por exemplo, advertir a cidadanía de que hai o peligro da formación dun goberno alternativo de esquerdas, e que eso é precisamente o que o presidente de Asunta ose argumentaba, que, que, por certo, Cando un busca argumentos deste tipo oportunistas, eh, ten o malo de que sempre se poden usar en todas as direccións. Eh, se si é que hai que votar experiencia en Santiago, hai que votar socialista. É a experiencia de goberno máis larga que houve. Así que vamos a deixar que bueno, o discurso do presidente sea para todo menos para Compostela. Pero en Compostela pero foi, parece claro... Fai tempo, eh? En Compostela parece... Sí, foi todo. <laughs> En Compostela parece que con todas as anteriores, senón por non coller ningunha sola para non deixarse atrapar. Eh, vai haber unha maioría alternativa ao actual grupo de goberno. Eh, ahora, o interesante eh, sería discutir que era a composición desa de maioría alternativa, especialmente porque ainda que non se deben mesturar as cousas, estas son as eh, preeleccións das unhas eleccións xerais. E interesa moito saber como se van preparando as cousas carantón, ainda que teñamos a desgracia de que o factor Podemos quedo oculto. Hai un agochamento, eh, supoño que intencionado, ou prudente, ou, ou mal intencionado, pero xusto un dos factores que nas xerais van a ser principais ocultas en nesta Quería que fixerades unha primeira aproximación breve, pero, Víctor, se queres explicir algo por alusións, porque fala xaime de, de agochamento de Podemos, non? Malintencionado ah, ou non? Eh? Bo, bueno. Eu, eu, eu díxero malintencionadamente. No, o sea, quería apuntar, eso podemos tratarlo un pouco máis polo miúdo, máis adiante, pero eu quería señalar unha cuestión con respecto ao tema en que isas. Noso está un pouco de acordo con, con xaime, non? Coa volatilidade que temos actualmente, coa incertidume que hai, coa liquidez da xente con respecto a súa decisión de voto eh, penso que actualmente sen, leva, sen querer levantar ningún tipo de sospeita pode entenderse que as enquisas poden ter un carácter máis performativo, quer dicir, modificar a realidade e a, e a percepción da xente que é realmente un carácter descriptivo eso agora mesmo pode entenderse como unha das explicacións deste CIS que ten cuestións de cociña dificilmente explicables, pero, ademais, sobre todo, xa non, apli, a, pli, non, non a crítica o CIS, é únicamente o complexo que actualmente establecer certo tipo de parámetros e extrapolacións coas eh, opinións da xente porque son altamente volátiles. Entón, bueno, pouco, máis que meterme no, no, que, no outro que entraremos despois, era unha cuestión de que non, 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 non nada os metodólogos actualmente e os que investigan na ciencia política dentro do punto de vista da, do cuantitativo. Bueno, pois pues eu tamén quero que escoitemos o que dicía o alcalde de Santiago hai uns minutinhos aquí sobre esta enquisa na súa so conversa que nos nosa compañeira Silvia Castañeiras no programa Preguntoiro, preguntaballe por eses datos e el, pois pues, dicía algo que tamén sinalaba a Marta, non por unha banda, o PP gaña as eleccións, destacaba a él e por outro, hai moitos indecisos e hai tempo para eh, traballar para intentar seducir a esa xente que non sabe eh, a quen lle vai a votar, así que escoitamos como expresaba Agustín Hernández o Partido Popular gañaría as eleccións en Santiago de Compostela e, por tanto, nos imos traballar para que pois esa enquisa teña a súa traslación á realidade da única enquisa que para nós é a válida, que é ao do día 24 24 de maio, explicando as nosas propostas e tentando que ese importante porcentaxe de persoas que aínda non eh decidiron eh, pois a súa opción pois eh, teñan claro a nosa proposta e decidan votar a candidatura de Agustín Hernández. E que o tema dos indecisos é moi importante, eh? un 31% claro, de indecisos sí, sí, e un, sí, sí, un 7% sí, sí. ou 6% de xente que non sabe non contesta, non? É eh? unha porcentaxe, bueno, eh, o politólogo tamén, tamén o claro, non? A, a de erro, que decir, aí... E unha nota característica de Compostela, eh? Atención, Perdón. Sí, é unha nota característica de Compostela. Siempre hai un volumen de indecisos de Compostela moi alto que facía que en realidad nunca se estuvera seguro, incluso en todos os anos anteriores, sí, que han anterior. iba a ganar. Non, non estaba nunca seguro até o fin do, sí, da votación. Si, lo botas, que pasa é ¿no? es que antes, digamos, ah, un... había tres posibilidades. E agora hai cinco, non? Falaba, falaba antes, pues, martas de que as inquisas claro. eh, normalmente lle daban o PP sempre menos do que obtiña, non? E precisamente... Hasta ahora, por lo menos, sí. Precisamente, en quisa no, no. do CIS do, do 2011, o que dicía é eh, que o PSOE ia ter eh, dez concelleiros, logo, tivo nove, eh, e dez tamén lle daba o Partido Popular, e logo, tivo trece, non? E dicir, que efectivamente, uh -huh. eh, aí xa temos un, un dato, non? Sí. E varias veces sucedeu tamén eso. Sí, por isto de... digo. En tres ou cuatro elecciones, dieron dos a veces tres, pero normalmente 1 o menos siempre nos da. lo que decía yo el otro día, eh, no recuerdo qué se sí, decía, mira, siempre salíamos de 9, 10 y llegábamos a 13, pues ahora que salimos de 11, <laughs> pues, nos pasamos. Bueno, como vedes en todo caso, hai era de estas, de, de estas eh, dúas novas forzas que entrarían, segundo esta enquisa, segundo algunha outra que se publicou hai pouco no Pazo de Raxoi, e eh, Compostela Aberta de Ciudadanos, a ver, Compostela Aberta segundo CIS, con cinco concelleiros, a Víctor parecerán lle poucos, eh, evidentemente, <laughs> Ciudadanos con dous, non sei si... Eu non me quero meter con ninguén, pero... Eh, pero métete, de métete. Ciudadanos, de Ciudadanos vamos empezando a saber que é o que queren. Non entro en que, que me guste ou non me guste, pero vamos empezando a saber quenes son. De Compostela aberta non, e perdonando, non? Eh, Primeiro, hai, <laughs> sí. hai componentes políticas ben máis significativas a todos os efectos que a coalición misma, Y hay otras cosas que ni siquiera tienen esencia política para valorarlas. Eh, hay un, esa cosa que les llaman a marea, un agrupamiento de, de personas y de grupos que son muy desiguales Y que van a tener en los próximos meses eh, requerimientos políticos y compromisos para decidir, muy distintos todos ellos. Eh, gustaríame saber... Eh, si, mm, en función, por exemplo, vamos a facer hipótesis. Podemos vai ter a vida máis complicada electoralmente a nivel estatal que calquera das outros componentes desta coalición, porque podemos vai estar no xogo das primeiras barasas. Queiro non queira. Vai estar na mesa das primeiras eh, barasas espadas. Vai a ter que estar metido aí e vai a ter que decidir eh, si as cousas van como díñas enquesas hora, de que había un xogo a 4, Vai a ter que tomar decisións complexas nesse de momento respecto da súa posición nese no nas novas Cortes Xerais, uh -huh. eh, que non, non van a compartir ningún dos outros, non van a ter que tomar ningunha decisión complicada, non van a verse metidos en ningún compromiso. Entonces, habería que saber se si esta é a segunda redición de AGUE, unha cousa que se rompe en canto chega a primeira decisión, ou se si, eh, as forzas que agora van Acompañando a Podemos, asudandolle non ter que sacar a patita un pouco máis do necesario nunha situación difícil, perdóname que sea tan perverso, eh, eh, si van a acompañalo tamén cando teña que tomar decisións na política estatal Complesas para un partido, como van a ser las decisiones de todos los de esos cuatro partidos que ahora llevan o Reto a buscar a gobernabilidad de España a partir de septiembre, que van a ser muy difíciles para todos. Marta, bueno, ¿alguna cosa que apuntas sí, a mí? compártela? No, ¿cómo, ¿cómo? ¿cómo comparto lo que dice Jaime, decir, yo todavía, sinceramente, no tengo muy claro, es decir, cuál es el programa de esta formación, qué es lo que quieren, porque lo que me parece es un conjunto de personas eh, que, bueno, no sé muy bien qué pretenden. Porque, por ejemplo, eh, Podemos. Te falas de las mareas, entiendo, ¿no? O claro, que claro. Falas es que, eh, compo de Compostela abierta. Compostela abierta. Este es decir, ¿quién forma Compostela Berta? ¿Quién es esa gente? Bueno, hay una cosa que quieren. ¿Qué ideario estar tienen? estamos de acuerdo nosotros incluso con ellos, echaros a vosotros. Hombre, claro, vos, eh? ya, pero, pero aparte de, ese, de eso, que no es un ideario, ¿qué es lo que quieren. Ah, pero con idea ¿eh? firme. Entonces, claro, yo, por ejemplo, en Podemos, yo ya he visto tres, tres programas. O sea, Podemos presentar un programa para las europeas. Pro, podemos presentar luego otro programa con aquellos dos economistas, eh, que también muy celebrados, y ahora Podemos presentar otro programa. Y además es que aquí el problema es que no son los que Podemos, sino otra gente. Entonces yo sinceramente eh, no tengo muy claro el camino de, de, de Compostela-Berta, no sé. Es Ay, decir, aparte de llegar al ayuntamiento, cosa lógica, si se presentan, eh, pues lo que quieren es eh, gobernar Santiago, pero no sé ni cómo, ni con qué ideas. Bueno, antes, antes que, de que o diga Vítor, xa vou dicir eu, Podemos, como tal, non están as municipais, non? Porque sí, claro, claro. El, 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 xa xa vai dicir, e xa me adianto, non? Sí, bueno, Hai xente de Podemos que a título individual uno está nesa candidatura de Compostela uno Berta, uno. no, Berta, non? Dixe ben, dixe ben, eh, Vítor ou non? Eso non se lo tragan. tanto que temos a Vítor aquí, que non sempre no temos se un representante significado de no Podemos. Non se tragan, non. Metémonos nadie. con él. Decir, Come... Tuvieron miedo a tener un mal resultado en las municipales Y dijeron, "No, nosotros como tal no nos presentamos." A ver. Ahora si alguna persona eh de Podemos se si quiere presentar, bueno, eso es tirar la piedra y esconder la mano. Eh. Víctor Casas, a, a ver, veros, a tua quenda. En mi opinión. Tanto a tempo, tanto tempo teño? Ah, todo, todo te años. Como demo, ti fala la diante, non te preocupes. <laughs> vale, eh. Puedo empezar por lo final, eh penso que vai ser máis fácil de engarzar todo. O problema dado de non estarmos municipais non ten nada que ver cun medo un mal resultado, para nada ten que ver fundamentalmente coa constatación de que é imposible vertebrar unha organización en menos de 15 meses que teña eh, posibilidad de, de estar en 8.000 concellos e dar garantías de que se vai facer as cousas ben. É imposible. O que queira ver... Estamos de acordo. Pois pues, entón xa non é imposible. Unha parte, unha parte. Ela está de acordo. <laughs> <laughs> no, no. A ver, a ver, de, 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 O sea, o tema mal resultado non vale eh, nin a cobardía, simplemente hai unha cousa que se chama estrategia. Que é unha cousa pensar as cousas a medio prazo. Demasiada estrategia. Pero estra demasiada, eso sí. Ben, tamén, tamén era, o sea, tamén había pouco programa, de repente acusación é que hai tres programas. Vamos. No, vamos. no, digo que eu he conocido ya tres. Entón, hai a, pro, programa hai, polo menos, non? Que non no me gusta ninguno. Acordos. Pero por, estaremos de acordo que algún programa hai. Bastante vago. 217 propostas é un programa sí, vago. Sí, vago, si, sí, si, sí, sí. bueno, sí, porque claro, mira, de, debe cosa... ser que eu non está acostumada á política, veñendo de, de outro es que campo. Una cosa é o que uno quere no. hacer. E que y promete, queremos hacer isto, queremos hacer isto, queremos hacer isto. E outra cosa é decir como va a hacer eso. Porque claro, oye, querer hacer Todos los partidos quieren mejorar la sanidad, bueno, todos los partidos no quieren claro. mejorar la educación, Tampoco todos no los partidos claro. quieren que haya transparencia, mm, todos los partidos claro quieren ahorrar, todo, etcétera, etcétera. Pero hay que decir cómo, porque yo este último programa, y perdóname, es decir, no sé de dónde va a conseguir Podemos el dinero para poder hacer lo que, lo que está prometiendo, porque no puede, es a, que no puede. A ver, Víctor, ¿sabes que está Marta muy interesada eh, en las propuestas de Podemos? Hombre, sí. Claro, es que no O sea, engañar al personal. A ver, Víctor. Fala, fala a ti, fala a ti. ti. Engañar. está Marta claro. atenta. Sí, de claro. Engañar al personal. <laughs> sí. eh, usted dime a qué partido pertenece? Del Partido Popular. Ah, vale. <laughs> Perdón, eh, quería ser claro eso, porque estábamos sorprendiendo... eh, como eh, arma política... Non, pregunto. Eh, pois a cuestión <laughs> é que no hai un conxunto de propostas que son a coste cero. Como que está pres, eh, presentando para a investidura de sus nadías. Coste cero. Non custa nada, non custa nada cambiar as contas bancarias dende bancos que botan a xente a rúa sen alternativa habitacional a bancos que non fan non custa nada. claro, estas ciento y pico de medidas, algunas non costarán nada, pero outras non custan custa, mucho. Non custa nada, non custa nada, a terceira bueno. medida que estás en aprobar, que é reducción de cargos de libre asignación e que ese diñeiro pase para contratación de funcionarios públicos en sanidad e educación. Non custa nada. Entón, cando se fala, é mellor un pouco ter a conciencia onde vai ser do dinero, do despilfarro. En parte o despilfarro o Ministerio de Fomento pagou entre 2008 e 2012 10.000 millóns de euros en sobrecostes. O partido que, según parece, abonda na transparencia, cousa curiosa, ten un historial delictivo que noutro país democrático sería motivo absoluto de convocatoria de novas eleccións. Si e frente a eso... Se si empezamos por aí, tendremos que esperar a ver que pasa con Podemos, que, antes de tener ningún cargo público ya empezó con el problema de monedero o sea problema? que por favor hombre un problema de que apareció ahí un dinero eh, que no se sabía muy bien de dónde venía parece que de venezuela que se constituyó una sociedad se para ha tardado no sé qué venezuela. O sea que, carme, se fíjate, tú, se fíjate se tú fíjate se tú se Ahora, ha tardado venezuela Ahora, aun, aún no tienen ni un cargo público sí bueno pues hombre si sí, Vamos, si empezamos por ahí, mejor no seguir. Pero sea, quiero decir vamos que un partido... que no tiene ningún cargo público empezar ya con ese problema, el problema de Rejón con la Veica, ¿Ve etcétera. Veñochos pues, lanzados, y eso que estábamos falando no, de Compostela. Creo lembrar, ¿no? Estamos falando da nosa cidade, ¿no? Así, o que pase que bueno, vexo que tedes cousas claro. que botarmos na cara, ¿no? Deixamos que... deixamos algo, a ver, Víctor, que remata, sí, que remata no, en no, algunha cousa lle no, que se queda. Perdona, perdona. Sen que malpa interrumpa no, eh, logo Xaime, a ver, Víctor, algunha cousa máis. Remato, remato pronto. ¿Que pretenden? Bueno, pois hai que ter en conta que xa dende vai un tempo hai xente que quere ter e cidades mellores. Está emerxendo un proceso municipalista, en clave municipal, que está agregando, incorporando xente que ata agora non participa da política. Da política institucional. Agora ben, era xente comprometida con os barrios, xente comprometida con certos movimentos, xente que era un referente social en certos seidos. E aí temos, por exemplo, o caso que é paradigmático, un pouco a cabeza visible, que é o caso de Barcelona en Comú e a da Colau que Ada Colau senón un referente para toda a xente, aínda que facía política fora as institucións. Que está pasando? Que ora ese, ese capital que tiña ganado, a pulso, por certo, é revertido en crear unha nova unha no, unhas novas estructuras que un pouco difiren dos partidos tradicionais que queren, no último termo, poñen institucións ao servicio da xente e non de catrolistos que acostuman a aproveitarse. A ver, Saime, <coughs> quedate que, eh? non, non, non a estas alturas da miña vida hai moi poucas cousas que me produzcan abrallo. pero en todo caso o que da constatabla era que o interesante deste de debate con un representante de, de esa Podemos, marea de Podemos, aquí o importante de, era falar de Podemos, de Podemos. Non, non falar da marea, a importancia política e dentro é que está oculta, non a que está expresa a bueno, política de verdade é no esta contigo, que Víctor, estamos eh? discutindo aquí neste momento pero en, en calquera caso eh, unha das cuestións que eh, marcan estas eleccións municipales, eh, primeiro, o que xa dixen antes, o feito de que estén radicalmente condicionadas porque son a, a porta de entrada a unhas eleccións xerais donde se está discutindo moito, incluído a modificación do sistema de partidos e a modificación do sistema de representación, e a estas alturas creo que xa non quedou ninguén Eh, que non diga que hai que reformar toda a legislación electoral, a legislación constitucional, o sistema autonómico e non sei cantas cousas máis. Que me parece ben, pero que está todo aberto. Eso é o que convirte en especiais estas eleccións. A segunda é a complicación do discurso nestas eleccións autonómicas. Eu sigo sin ser partidario de que se celebren simultáneamente eleccións municipais e eleccións autonómicas non quero decir que teñan que celebrarse todas as autonómicas eh, separadas, caguda, como fan Galicia, Cataluña e Euskadi, eh, non sei cal sería o procedimento e non é iso que sucede en Galicia pero o discurso político que vai envolvendo todo isto eh, e o que van a ver os cidadáns na televisión todos os días non vai a ser só a referencia local propia, senón van a ver incluso moito máis do... A referencia xeral, enturbia ou dificulta unha lectura clara do discurso municipalista, que é principal, o discurso municipalista é principal, ainda que, ben, eh, hai varias cousas que temos que discutir nel. Todos estamos ponendo en cuestión o carácter de representación política a, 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 a nivel municipal. Por exemplo, cando estamos discutindo cada día se si debe gobernar a lista máis votada ou non, ou se si debe haber unha segunda volta ou non, ou non sei que cantidad de cousas dúas, esa unha, a primeira, dúas. Probablemente poden decir a outra de primeira e non decila agora de segunda como vou a facer. É susto no mundo municipal onde se manifestou dunha maneira máis cruenta o deterioro da vida política eh, amenazada polas experiencias de corrupción. É susto aí onde se produciu dunha maneira... E, polo tanto, onde hai que tomar decisións políticas de carácter xeral e local, as dúas cousas, drásticas, moi drásticas que permiten recuperar a confianza directa do veciño na súa referencia política inmediata. Se sí, no si non, entra en peligro a propia democracia. Aquí sí que entra en peligro a propia democracia se si se produce esa desafección. ¿no? Bueno, a terceira é a, a situación das forzas políticas, claro, é que as forzas políticas, eh, as, al, al, dirán eh, que as forzas do bipartito están gastadas, eh, que eu nunca supen exactamente que eles eran exactamente esas, pero agora, eh, as emerxencias difusas, vamos a deixalo nesa maneira, que fan que nunha cidade como Compostela se unha alternativa, en Coruña se unha alternativa distinta, as componentes desa, desa marea, a, o nome, a verdade que lle puseron bastante ben, porque é unha convulsión do, do, da superficie política, non? pois está creando unha difícil eh, capacidade de percepción de exactamente que é o que está sobre a mesa, cando se fala de todos os veciños do seu consunto. Bueno, isto vai a colocarnos, non nesta selección agora, vai a colocarnos nos próximos anos, e probablemente bastantes máis anos dos que a paciencia podía aconsellarnos, nunha situación política difícil de entender para moita xente. Non sei se convulsa tamén, pero polo menos difícil de entender. Que vai a colocar a España nunha... a España anteira, digo... Eh, e a cada dos seus concellos, salvo onde se produz con a maioria absoluta definitiva, salvo nesos que van a quedar un pouco de... vai a colocar a todos os demais nunha situación de efervescencia eh, que se si non se resolven simultaneamente esas tres cousas, reforma institucional loita contra a corrupción e clarificación das postulados políticos pode ser extremadamente desestabilizador pois é, se Ti tamén o crees, me? Víctor? Un pouco ese panorama si que traza Xaime Sí e non, quer dizer, é verdade que agora mesmo case, case sí que concordo que case todo está en discusión. Tamén non eras sen tempo, é dicir, estamos nun momento no que se pode falar de moitas cousas que ata agora eran certos tabúes, non? Entón, bueno, eso, tendo do punto de vista da democracia, como entendo eu, é positivo, no momento na que hai certas cuestións que quedan ao marxe e non poden ser tratadas, para mí a democracia vai perdendo calidade e eh, Cualitativamente vamos a buscar un sistema peor. Pero uf, intentar entender que estas tres cuestiones van a ser solventadas a vez ya me da un poquillo más duda. Creo que una pretensión, no sé, un poquillo ambiciosa de más. Un poquillo ambiciosa de más. Ma Marta, sobre esto que estamos hablando. Sí, no, a mí sí. efectivamente lo que me preocupa es un poco lo que dije vamos a ver, en muchos ayuntamientos, eh, pues a lo mejor se van a convertir en ayuntamientos ingobernables. Es decir, no porque si hay una mayoría absoluta, bueno, si no hay una mayoría absoluta, bueno, se puede hacer algún pacto. Pero yo me refiero a esos pactos que a veces son, eh, como ya sufrimos en, en Baleares, ¿no? Esos pactos de cinco partidos, de seis partidos, donde al final eh, cada, digamos, cada cancillería es un, un compartimento estanco, para ti estas dos, para ti estas dos, donde no hay comunicación, entonces eso al final... siempre termina en un mal gobierno y al final siempre termina resistiéndose la ciudad resintiéndose perdón bueno, es, eso penso que é máis un non se chamalo un costume unha, unha inercia propia do sistema político do estado español Quer decir o caso belga que paradigmático ten eh, parte flamenca e flam, parte balona e os sí. e os gobernos compoñense de tres, catro, cinco forzas e funcionan de forma perfecta armónica. Sí. tiveron un parêntese aí puntual Pero quero dicir, o feito de que o multipartidismo sexa un enemigo da estabilidade de gobernabilidade non ten por que ser certo per se. Pode ser que quizáis aquí Mira, coa cultura política, política existente existan certas dificultades. En Alemania, se si non le llega a Merkel para gobernar sus votos, pues se alía con a socialdemocracia. E en España, eso de momento lo vemos un pouco impensable. É dicir, bueno, cada país e cada pueblo es como é. Entón, yo he visto e he padecido Eh, gobiernos de varios partidos en donde era muy difícil eh, ponerse de acuerdo para determinados temas. Entonces, claro, o sea, eh, se, se pierde tiempo discutiendo, se pierde tiempo acordando, al final se van deteriorando la, las cosas y los temas. Y bueno, me parece que es mucho más fácil acordar cuando decide pues, un partido o si quieres dos partidos que más o menos... estén de acuerdo no que hai que hacer que non cinco partidos, cuatro partidos que me parece que llevan a unha cierta inestabilidade Saime, algunha cousa antes de ir a publicidade? Son, esto... uh, que o caso belga non o tomaría para uh, simplificar. o caso belga o que quer decir é que uh, estamos en Europa e de que se monta o follón máis gordo que te podas imaginar entre os políticos a forza institucional do consunto europeo tan grande que capaz de soportar que a capitalidade europea este ubicada nun país que non ten goberno durante caso un ano medio. unha cousa inimaginable en calquera que outro mundo. Pero mira, os italianos que acaba de... Pe y, oh, peor non posso, claro. porque eh, a <laughs> Italia é a demostración de que te podes tirar 50 pero anos sen eh, ter ningún pero... goberno firme sentado nas institucións. Pero, eu, eh, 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 non, un canal... non, é, non é... Cando me refiro a, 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 a a creva da estabilidade, e non me refiro tanto a estabilidade dun goberno, que exista un goberno o Estado, non, sino a estabilidade discursiva do país, do país a referencia da xente coa política, por exemplo, a xente ahora está moi dececenada coa política normal. como vai a estar, despois dunha temporada eh, da situación, vai a estar recuperada, porque se abren novas vías de participación ou vai a estar máis hastiada aínda porque, é dicir, vai a percibir ese pluralismo emersente como oh, eh, eh. revivificación da democracia ou como un galiñeiro e eh, Eu non o teño nada claro. Até bueno, pero eh, piensa que de oi eh, para mañana eh, toda a credibilidad que perdieron... E non teño, nada la, claro que, lo que lo en España, cando no hai... Non se pode recuperar. En, temos unha experiencia en España... Perdona que te interrompo. Non, no, no, non, non. É que eu son maior e entón vai a memoria despois. Houve unha situación en España que habría que volver a estudiarla con calma e con algún espírito constructivo, ainda que non todos parece que horas que irán man, manter ese espírito coa historia política española recente. ¿no? No lo voy a defender como modelo, pero hay que ser constructivo con él. Houve un momento de gran dispersión da representación política, da representación sindical e da dispersión social, que, sin embargo, foi capaz de acadar grandes acordos respecto da gobernabilidade, que foi cando se suscriben os pactos da Manclón, sí. sí. contra os que eu loitei no seu momento todo o que puden como estudiante rojillo de la cosa. Pero, pero, pero independentemente de sí, cal foi sí, sí. o papel de cada unha historia. A historia demostra que, eh, bueno, pode haber asuntos sobre a mesa, que eh, queden a salvo do Ainda que non gusten no, a todos, claro, que queden a salvo es, do, do... Eso é es cando os políticos mm -hmm. tenen un sentido del Estado, tenen unha responsabilidade política, etc. E eh, eh, a veces, bueno, pues eso non eh, pasa. E iso nas forzas emergentes ti non o ves. Así a priori. De momento no, a no priori. digo que no pueda ser, pero a priori no lo veo. Bueno, pausa para publicidade. Pausa para pra... publicidade. Él, ahí, pausa para publicidade. Pausa para publicidade. Pausa, facemos un pequeñiño descanso, de contado xa responde Víctor, Seguimos falando tamén de Compostela que deixamos aí un pouco aparcado, así que volvemos, nada, non nos meteños de nada. Viacuá, o cuidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Víctor Casas, de Jaime Barreiro e de Marta Álvarez. Temos 20 minutos de programa, faltan menos de 3 horas para que comece a campaña electoral aquí na nosa cidade. Por si de alguén despistado, Agustín Hernández e o Partido Popular estarán na Praza do Toural, Paco Reyes e o PSOE na Praza das Praterías, Rubén Celá e o BNG na Praza Roxa mesmo punto elegido, Praza Roxa, que Javier Sánchez Agustino e Ciudadanos, Martiño Noriega e Compostela Berta estarán na Praza de Mazarelos, e Xos Antón López e Compromiso por Galicia estarán na Praza 8 de marzo na entrada da Rúa de San Pedro. Bueno, con catro destes de candidatos eh, falamos hoxe para saber como afrontan estes 15 días de campaña e mos ver o que dicían hoxe Martiño Noriega, Rubén Cela, Paco Reyes e Agustín Hernández. Creemos que a campaña, no noso caso, ten moita máis razón de ser, porque Compostela aberta un proxecto novo, que tamén ten que ser explicado, moitas veces non é un proxecto non coñecido e, e, polo tanto, entendemos que centrar a campaña para ser capaces de xerar esa efecto bola de neve que, que faga que se abra unha nova etapa na cidade. Nos estamos facendo unha campaña non austera, austerísima, pero tremendamente inflada de, de ánimo, de compromiso militante, de traballo, de patear unha grandísima oportunidade. Nos estamos moi ilusionados precisamente por todos os contactos que levamos feitos cos as asociacións de veciños, os axentes económicos, os asentes sociais que xe estamos presentando o noso proxecto de cidade. Oxe xa a partir das 12 da noite poderemos pedir o voto e o que imos facer con eh, proximidade a xente con tranquilidade, con moita paixón e con eh, un proxecto detrás que creo que eh, é merecente de contar co apoio da veciñanza. Bueno, mañan estes catro candidatos e dous máis, Javier Sánchez Agustino de Ciudadanos e Xosandro López de Compromiso por Galicia, citaránse para debater nese debate que, como sabedes, organizado o financeiro, e eh, que nos emitiremos aquí en Corrente Televisión o, o sábado, eh, porque é interesante, ainda que é difícil, non? Un, un debate a seis. Sí. Xa sabedes que hoxe o debate do que máis se fala é o que pide Abel Caballero con Feijó, eh? que me fai moita graza, pero bueno, xa é outra cuestión. Otra Empezando por, por Compostela, dixi antes, xaime, que unha das incógnitas é saber quen vai estar liderando as forzas de esquerda, non? E, eh, e as enquisas que se foron publicando dinos diferentes cousas. Eu eh? non sei, Víctor, se cree que que está claro eso das expectativas electorais de Compostela Aberta e do PSOE. Compostela Aberta por enriba do, do PSOE, o revés, Eh, particularmente é unha sensación que entendo que, que é parcial. O que estou vendo é que o, a idea de Compostela Verde está chegando máis xente da que inicialmente se esperaba. É dicir, En nas últimas semanas levan un proceso de incorporación de xente de diversos sectores que está irradiando cara a moita xente inicialmente que non coñecía ou non tiña interese polo proxecto. Poño un caso, esta semana houve un encontro referente á cultura na súa sede e chegaronse máis de 100 persoas cando tí, cando falas de cultura, tens máis de 100 persoas e que algo estás facendo ben. Eh, progresivamente o que detectamos eh, asum, asumimos que de, eh, podemos compostela éramos un pouco cautos coa cristalización deste proxecto o que vemos é eh, que cada día gañen teiros para, para asemellarse ao que tendemos que é necesario para esta cidade que entrar nas institucións pero por medio nunha ferramenta como é compostela aberta que sirva para incorporar a toda esa xente que ten ganas de facer cousas pola súa cidade e que ademais teña capacidade suficiente para facer cousas. Os encontros que están tendo están sendo tendo un feedback, un retorno superinteresante eh, baixo meu punto de vista, creo que a idea está materializándose nunhas coordenadas moi, moi boas. Bueno, pois pues xa ves que ve, da llevo a sensación a Víctor a candidatura de Compostela aberta, pero a marca PSOE, Xaime, é a marca PSOE, non? En Compostela eh, o que casi sempre gobernou, el, non? O PSOE só claro. en minoría, en coalición, mm. en maioría absoluta. En Compostela vai a pesar, non hai ninguna sola calle da cidade que non teña unha pegada da, dunha gobernación socialista. Eh, outra cousa é que o momento lle sea favorable aos socialistas para facer, mm, para facer unha boa xestión electoral deste momento que Estas cousas sempre son máis difíciles das que parece e ademais un non debe deixarse levar só pola súa memoria cando que está conquistando votos, é dicir, compromisos de futuro, así que máis vale ser cauto, é sí, eh, dicir sí. que, que bueno, fui yo de pequeno, ahora de maior, bueno, pois ya lo veremos. Eh, obviamente eu non son neutral na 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 con respecto a esta situación, pero gustaríame que entre todos eles, eh tamén os socialistas, claro, foran capaces de crear esta esta escola de participación política que pode representar unha campaña electoral e xenerar na cidadanía, acabe votando quen queira ou que queira acabar votando, que dinamicen a cidadanía alrededor da idea de que, de que paga a pena a implicación na política e que é na política onde se busquen as solucións para as cuestións colectivas e que é na búsqueda colectiva para decisións colectivas onde se fan grandes os colectivos. Se si foran capaces de lograr isto, eu, bueno, iba a decir que casi me diría igual que en ganar, non, non, no tanto non, non, non pero tanto, bueno, que tanto non é, pero sentiríame feliz. Bueno, seguro que tamén Víctor e eh, Marta, non? Eh, falabais aí me de momentos me... favorables ou F... o PP tampouco é un momento favorable, eh, Marta. Hombre, claro ni que, que non, Porcella <laughs> ni a nivel estatal, <laughs> non? En ningún momento estuvimos, eu creo que tan tan mal. <laughs> Digamos, pero bueno, a pesar de eso, o sea eh la resistencia del PP, a pesar de los pesares, es muy notable o sea no digo solo en Compostela digo en toda España no porque ya nos daban por enterrados eh, hace tiempo no nos daban por enterrados en Madrid nos daban por enterrados aquí en Galicia nos da... y bueno y seguimos valemos levantando... de Santiago ya, ¿no? por eso te digo y seguimos levantando cabeza hombre porque en Santiago las cosas fueron muy complicadas muy difíciles ¿no? este hombre hay humano, ha ser. llegado claro ha llegado hace <coughs> diez meses bueno sí. diez meses entonces nadie daba un duro por el PP de Santiago, nadie. Y hoy en día? ¿Cómo está el PP de Santiago? Hoy en día el PP está muy bien, está con ilusión, está, hombre, digamos que sabiendo que ha, ha habido muchas cosas eh, muy mal hechas e intentando que eso no se vuelva a repetir, pero yo creo que la gente ha entendido bien la llegada de Agustín y digamos la ilusión y el trabajo que le ha puesto para normalizar la situación política del ayuntamiento. Y ha estado trabajando mucho y yo tengo confianza de que eso dé un buen resultado el día 24. Sabiendo que muchos votos irán a parar a Ciudadanos, ¿no? Ah, bueno, claro, también... es que lógicamente la gente decide y si está enfadada con el PP por muchos motivos, pues o se queda en casa o vota a Ciudadanos o vota a otros. ¿eh? Quiero decir que yo nunca entendí eso de que yo o voto, bloque o no voto. Pues oiga, mire usted, hay, hay eh, muchas opciones en la vida. Si usted ve que determinado partido lo ha decepcionado, pues, oye, voto a no pasa nada. ¿no? Porque parece aquí que el voto es cautivo. Como siempre voté al PSOE, voto al PSOE. Como siempre voté al PP, voto al PP. Como siempre. No, mire usted, pues usted tiene que juzgar a sus gobernantes, ¿no? Pero hai moito deso de tamén, porque estamos atrapados ideolóxicamente, poco... eh, un ten a súa propia historia tamén. Pero nas cuestións municipales hai unha cuestión que agora eh, se probablemente sea outra vez, é eh? eh, que se vota, ten moito peso a personalidade claro, do candidato, Claro número moito peso a nivel municipal. Eh, eu estou convencido de que durante moitos anos eh, quen ganou en Santiago non foi só o Partido Socialista, foi Xerardo Esteve. Exactamente. Era o que representaba así. unha cousa, non? Como... Por, por, citar a un dos como que hai anos para que non se me diga que, que roupa a casa. Pero eso pesa moito, non? E agora non sei uno... como serán eso das, das personalidades. No sei. Víctor. Actualmente eh, as personalidades pesan máis do que aínda moita xente quere, quere chegar a ver. Eu vou poñer un caso, eh, vamos comparar o proceso de Marea Atlántica e o de Podemos Compostela. Uh -huh. Marea Atlántica como proceso é moitísimo máis rico, moitísimo máis plural, moitísimo máis diverso, moitísimo máis agregador dentro das súas orixes. Eh? Pero ten un candidato que para mí é excelente, Xulio Ferreiro, unha persoa con reputación dentro da academia, con militancia e con unha respetabilidade moi alta en diversos sectores. O que pasa é que a nivel social non ten ese nivel de coñecemento. Uh -huh. Eh, que si te Marciño Noriega. Que ti se maras, si te Noriega. o seu proxecto Compostela Aberta non, o sea, arrancou máis tarde, foi distinto, non foi Foi, bueno, foi, com foi complicado foi de, de, de fraguar, eh, porque foi foi se... compli... claro, atrasando super. a cousa, sí, non? Foi complicado de fraguar, eh, se xuntaban unhas características propias, pero a erupción de Martiño comeza a visible ese proxecto, multiplicou as posibilidades e actualmente eh Marea ten unhas perspectivas moi boas electorais en Coruña pero penso que o peso da, da candidato, como se decía, aquí vai facer que probablemente eh, Compostela Aberta teña proporcionalmente mellores resultados que, que Marea, sendo, baixo o meu punto de vista, Marea un okay. proxecto moito máis interesante eh, pa, digno de estudio. Me totalmente des unha cuestión que debeu ser debate vivo entre vos e que non sei como... Bueno, resolviche de lo claro, xa sei como resolviche, pero que... Me gustaría conocer como foi a discusión do feito de que se presentar como candidato a unha alcaldía alguén que alcalde do outro concello e que se manteña como alcalde de máis mentre dura campaña electoral. Isto é unha novedade absoluta, non? E que, que algo, pode crear, pode Alguna crear, xente, digo, que pode crear un pouco de reseitamento para decir, hombre, este deteo eh, ven sí. aquí a... ¿no? Eh, incluso xente de teo que votou, eh? eh incluso xente de teo que votou que diga por que non deixa a alcaldía, sí. non? E claro, que ten que devolverlle a quen xa quitou, con eh, co eh, cual é claro, unha claro, complicación. Claro, que iso foi unha complicación. Bueno, eh, evidentemente a política, e non falo este caso, a política en xeral é entrar en eh, xestionar conflictos. Evidentemente é imposible poñer de acordo todo o mundo. Eh, tomas unha decisión asumes que hai un porcentaxe de xente que estará de acuerdo de seguir a, a, ver, a un porcentaje que esté en contra, me parece mal saber bascular entre sí, las pero, dos opciones. Conoce de reconoce que tampoco es muy normal que un señor que es alcalde de un sitio se presente a la alcaldía de otro sitio y siga con la alcaldía, y siga cobrando de esa alcaldía. Yo, sinceramente, no conozco ningún caso, puede haberlo, pero no lo conozco. Yo también me he hecho poco normal con un número 25 de la candidatura de ese alcalde. Bueno, son no, eh, Vamos a ver. Pues no tiene por qué no tienes por qué no parecerte. Bien. Es decir, ahí hubo unos señores que fueron condenados y por cierto, luego fueron absueltos y corrió la lista. A tu número 25. Bueno, pero, ¿y, pero y qué... a causa por la que correo la lista eh, una corrida Bueno, de quiero decir que vamos a no, decir pero vamos a ver, es es cosas que, que no son normales, no, sinceramente, <laughs> sinceramente me parece que no tiene nada que ver que una lista haya llegado hasta el número 25. que hai abundantes casos. Abundantes. No. Si, sí, hombre, en sí. Galicia hai varios, en Alicante te podo decir dous, ¿Eh? en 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 Almería te podo decir outro, é dicir, o sea, hai si casos vas último incluso podes correr hombre, risco claro, é de... decir, hai casos e sin embargo, te no, estou no, dicindo que eu non conozco ningún caso, ninguno, onde un señor de un sitio se presente como candidato al outro y siga de alcalde, porque se si a mí me dices, oye, yo me presento allí, oye, perfecto, pero me vou de aquí. Es decir, me voy de donde soy alcalde, dejo la alcaldía, dejo de cobrar por ahí y me presento aquí con todo el derecho, faltaría más. Pero claro, decir, no, yo voy de alcalde para aquí, pero sigo aquí de alcalde y sigo cobrando por aquí. Bueno, pues ya te digo, búscame, búscame algún. Yo te, ya te, te, te puedo buscar los, que, los casos que yo tengo recogidos de llegar al 25, pero yo no tengo recogido ninguno, que no digo que no lo haya, pero yo no, no lo conozco. Que haya pasado esto? De, a ver, revir... de todas formas, eh, unha cousa que as, a, os candidatos sean importantes e outros que candidatos monopolicen. É dicir, penso que son unha forma bastante errónea de entender o proceso. Sobre todo, o que antes dixía Xaime, no? o tema das mareas. As mareas son un proceso que se dan por agregamento e aglutinamento de xente que ata, moita des, hasta ese momento nunca se plantexara participar en política. A candidatura de Compostela Berta O 70% fue gente que nunca participó en política tiene, orgánica. Sí, tiene sus ventajas y también tiene sus inconvenientes. Estarás de acuerdo conmigo, manera. ¿no? É unha maravilla, ainda que non nos teñamos a tamén o feito de que a xente se dinamice sí, se, se que se, se sí, sí, e queira participar é unha sí, maravilla. Sí, pero tamén pode tener despúis os riesgos. Que, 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 que vamos a esperarnos. Claro, vamos a esperar. que acertan eh, ou non acertan. Sí, en pero, eso, pero claro. ese discurso tamén é perigoso. O de que a política é un espazo únicamente reservado para certos profesionais e os paganos no, non no, sabemos no, no, no parece perigoso perigosa. Eh. Eu vai... Non, eu sí, non digo eso. No digo eso eh. Vai seis meses, non teña ningún tipo de cargo orgánico, nunca participou en política, pero bueno sempre no, estás interesado. Non, eu non digo iso porque todos os si pues no que están... Se non te metes entre paganos, vez. eres un politólogo, sabes máis de política claro. que todos os asuntos no, varias no, no veces. Non, non é eso, non, quero dicir, eso tamén sería un claro, error, pero... Pero eu quero dicirte, todos no, pero, que pero tuvimos que primeira Que boque a xente se implique. E eu non puedo dicir entón que todos os que foron por primeira vez non le van a hacer bien. Non, eu digo que, bueno, que que al ser unha especie eso de marea de persoas diferentes tal que entran de repente, bueno, pode pues tener sus riesgos, digo. Agora, hai que esperar. Todo, todo, pero que a xente se implique está ben, moi bueno, ben. Pues, tiña, tiña, en este momento. Corría risco Susana Díaz cando convocou as selección andaluza, isto é porque nos queda cinco minutos de tertulia e sí, sí, quero pasar a outra cousa, aínda que sexa moi brevemente, que tamén é unha cousa do día. Como sabedes, bueno, pois pues corría risco, non? Ela dixo que quería ter un goberno estable, gañou as eleccións, pero a verdade é que a estabilidade parece que tarda un pouco en chegar, non? E está tendo moitas dificultades, mañá é a segunda votación da súa investidura e haga sorpresas que non as vai a ver, non vais a ir investida presidenta da Junta de, de Andalucía. Non? Están ciudadanos e podemos mantendo o, seu non, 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 non lles chega, non? Queren, queren máis xestos, cousas concretas por parte do, do PSOE e de, e de Susana Díaz. E todo parece que, bueno, todo parece indicar que a seguir así ata alo menos as eleccións municipais. Non sei vos que pronóstico Municipal. face facedes en relación... Atas erais, dirás. Atas. Uh, verás, a ver, A ver, perdona que te Si, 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 adiante, adiante. A ver sí. quen, eu eu dín a miña opinión, hoxe na miña columna del Correo Gallego. E, e digo aí, a ver, quen dos outros tres é o que ten o coraje para tomar ahora alguna decisión respecto do goberno de Andalucía que poda ter unha lectura trasladable a xerais, digo a xerais, <coughs> non as municipais, porque eh, eh, ahora teñen que, que configurarse nesa... Nese, yo tapo, eh, falo da solo das frotas que teñen libertad. de opción. Doa, a Esquerda Unida por finiquitada, en que lle doa que diga isto. Pero xa non teñen nada que aportar. Eh, nada significativo, e menos co debate que fixeron antes, que foi certamente inmoral. Eso de desfacer xora das responsabilidades sí, do goberno, yeah. a, con perteneceo todos a mi. De... Pero os de... outros catro. Estamos na mesma situación que decía ao principio. É tan comprometida a decisión para todos, a todos os niveles, É tan comprometida a decisión que tienen que tomar en Andalucía que ningén vai a adiantar ningunha decisión eh, ata que outros eh eh vayan de Así eu, que non non ningunha de esas O que facía a bueno, señora tienen, presidenta era tirar adiante formando un goberno. estar eh, un goberno que non está eh, estudiando e que quede explicitado con el que toda a repercusión no. que pode tener en el electorado de las municipales y e das generales que ellos apoyen. Bueno, bueno, la investidura, ¿entiendes? Por eso bueno, bueno. están poniendo una serie de cosas, ¿no? Pues que primero que se vayan Chávez y Griñán, luego cuando parece que se van a ir Chávez y Griñán, bueno, pues que nos lo ponga oh, por escrito, luego claro, no sé qué, porque en el fondo el problema es las municipales, porque ellos saben que un apoyo tiene su, tiene su riesgo. Muy ¿no? Y entonces están lavándose un poco las manos para no comprometerse, porque ahí... Son el partido de que buscar... la apoya se compromete. Neste caso son partidarios, mira que eu son pactista por, por vocación, pero neste caso son partidarios de non buscar consensos imposibles, porque lleva a la melancolía <laughs> <laughs> bueno, Pois pues xa que digas ti nesta mesa, meses... que efectivamente tes moito de pactista e eh, sempre o defendes A ver, Víctor, ti que lectura faz do que está a pasar? Eu penso inicialmente que a hipótese que posibilitou estas eleccións autonómicas de Andalucía, que era a consolidación dun goberno forte non se vai dar. Sí. Por lo que, bueno, eso debería levar unha lectura sobre a de tomada por Susana. Susana Díaz, vamos. E despois, con respecto a a posición de Podemos, que é un pouco a, a que coñece, podo dicir, tratámolo antes de maneira sucinta, pero é moi sinxelo. Podemos pide cousas a coste cero que repercutan directamente na ciudadanía. Un, que ningunha entidade financiera que actualmente estés afiuzando teña acordos coa Xunta Andalucía. E o peor de todo é que a Xunta Andalucía está facendo, bueno, a Junta Andalucía, está facendo unhas manobras eh, perigosas. Primeiro está dicindo que é imposible porque hai que acatar unha lei de, bo, de... eh, unha lei hai que, ten que ser por, por procedimento de, de lei de contratación, cando iso é falso. Podese facer directamente dende da Consejería de Hacienda e da Dirección General de Tesorería. Segundo, está utilizando o gabinete xurídico da Junta para fins partidarios. Eso demostra ta que punto as institucións están funcionando para os intereses de certa xente. Que ten moito que ver co segundo punto que que outra cuestión que solicita Podemos é unha reducción drástica dos cargos orgánicos. Os dos cargos orgánicos, perdón, dos cargos públicos e libre asignación. Aí o PSOE de Andalucía está facendo un regateo en plan, bueno, eh, reducimos un 10%, pero ainda non está en riba da mesa ni canto son, ni canto cobran, ni a que se adican. E ese diferencial que se vai gañar nesa reducción drástica, remato, que vai directamente ligado a cuestións de sanidade, educación, contratación pública de xente, de funcionarios para eh, os servicios sociais. Marta e Xaime, temos que pechar, eh, pero se no, no, queredes dicir algo. parece, a mí, no que parece, también, a mí lo que me parece... ...como ese que vos pedide respecto a relación <laughs> dos cargos ser. públicos, non é unha cuestión negociable inmediatamente claro. nun proceso de configuración dun voto parlamentario. É unha cuestión de goberno en mm -hmm. donde priman criterios de organización administrativa, criterios de prioridade política, e criterios mm -hmm. complexos que hai que acordar dunha maneira máis complexa, sentados nunha mesa, Y para eso hay que asumir compromisos de viabilizar a esas instituciones que permitan que exista mesa. Si no, eso estar por fuera poniendo condiciones y diciendo, y ahora vamos a ver qué cosas le gustan a la gente. No a los cargos públicos, no a las subvenciones, no a las que ¿Qué edades ven? ¿Qué edades ven ante opinión pública? Pero eso no... Mire, ni siquiera está tan claro que no en coste cartos cambie las cuentas bancarias de un gobierno de sitio. Ni siquiera eso, está tan claro que tenía que ser necesariamente no, eh, así. A ver. Sí, a ver, Marta, luego que tenemos que Parece, eh? parece no, una chorrada, pero, pero no, no, ¿eh? Pero obviamente no, no, que, que en Podemos, que la dirección de Podemos eh, está valorando lo que significaría para ellos en apoyar un gobierno de Susana, cuando se pasaron... Los primeros meses hablando de la casta y del no sé cuánto, ahora van a apoyar el gobierno del follón de los seres, etcétera, etcétera. Entonces está valorando políticamente el coste de ese apoyo. ¿Eh? Entonces tú puedes pedir la luna, así de Claro, claro así de claro. A, a ver, ver. El gobierno ve, de Susana Díaz. Díaz. Van a pensar, Díaz. Por supuesto. No, López, ya sabemos que por no. Supuesto, por supuesto, por supuesto. <laughs> bueno, aquí, aquí, gobierno con dificultades a <laughs> veces, pero para eso que se puede, Víctor, que pechas, son sí, pechas. A vale. ver, con Simplemente una cuestión que te manda Lucía. Eh, parece me que sería confundir el debate si pensamos que estamos hablando de cuestiones administrativas cuando realmente el debate es netamente político. ¿eh? En todos. En no. en o sea, este, esta a, a cuestión concreta, la a cuestión, de, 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 de a a cuestión co actual que pasa en Andalucía pasa por unas líneas estratégicas para dirigir políticamente a Andalucía. Eso, o que se remita a cuestiones meramente administrativas y legais, parece realmente una forma de intercivilizar un debate que te mucho más escalado no. que realmente se, se puede o no se puede hacer por la vía administrativa, tanto legalmente. todo viable. A cuestión é que non se quere esa cuestión da vontade ah, política, bueno, reclamamos. Veremos que pasa, veremos que pasa como se sí, vai desenvolvendo a campaña, espero tervos por aquí, non sei sé, si se antes ou inmediatamente despois. Bueno, a xiña, xiña a seguro que estaredes, e grazas por dedicarnos hoxe o voso tempo, a Marta, a Victoria Xaime, xa sabedes que sempre un placer recibirvos. A todos gracias por acompañarnos un día máis. Mañá eh, descansamos, o lunes volvemos analizando como é sempre a actualidade. Gracias por estar aí unha noite máis. Biacqua, o cuidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.